Ola, son Agustín, e vou facer o reto das 6 de Lego. Este consiste en programar un robot que, como en separado, comprove continuación e clicamento dos dos sensores de choque, dianteiro e traseiro, cando un ou outro xa premido para o seguinte apartado, andan definitivamente cara adiante e para o tetano a líneas con o chan. Ben, para facer este reto, colocaré... comenzaremos colocando un bloque de movimento no noso programa. No interior deste, de seleccionaremos a opción de sinal de stop para que comece parado e nos que os seguremos de cosportos sean o A e o B, que son os do noso robot. Tras este, colocaremos un bucle, xa que di que comprobe continuo e cíclicamente os dos sensores de choque, e no seu interior do bucle, un switch. A este switch, diremos a opción de sensor de choque, nos seguremos de coporto este no 1, que é o noso sensor de choque, e logo nos aseguremos de que teña opción de buch, que é apretar e soltar. Na parte superior do switch colocaremos un bloque de movimento a que lle daremos a opción de un limitado para que ande indefinidamente. Logo nos aseguraremos de que os portos das rodas siguen en A e B e pasaremos a seguinte peza que sería un sensor de luz. A este lle colocaremos a opción de luz menor de 20 para que cando o detecte se pare. Para que se pare tendremos que colocar detrás de sensor de luz o un bloque de movimento ao que iremos outra vez a sinal de stop para que se quede parado e nos aseguremos de que os portos volvan a estar en A e B. Na parte inferior do bucle nos decide, colocaremos un bloque de movimento en sinal de stop, xa que se si o sensor non é, parado, non é tocado, seguirá parado. E logo faremos o mesmo switch, solamente que esta vez cambiaremos o porto do switch para que sea outro sensor.